Mediante esta asinatura, o alcalde de Ribeira e a presidenta da Asociación Renacer renovan a súa colaboración anual. O Concello achegará 3.000 euros á entidade, pioneira no tratamento e a prevención de drogodependencias. Inda que é un convenio humilde no que é na cantidade, 3.000 euros, eu creo que o verdadeiramente importante é apoiar o que veñen facendo durante décadas, non? Eu creo que nun momento, ademais, que se necesita especialmente. Creo que Renacer foi pioneira no seu momento no que era unha parte do problema da drogadicción, é dicir, en todo o que era a sensibilización social, en todo o que era a prevención. Como xa fixeran en anos anteriores, a entidade destinará estes fondos ao programa de prevención do alcohol que anualmente desenvolve. Esta cantidad, que parece que es insignificante, es importante para nosotros porque nos ayuda a hacer un programa de prevención de alcohol. De hecho, ya lo hicimos cuando empezamos a recibir la subvención del Concello, y está estadísticamente un libro hecho y seguiremos en esa línea, siempre que contemos con apoyos como los que en este momento tenemos. Dende o Concello agradeceron o labor que dende hai décadas realiza a entidade, máis agora cando se ten rexistrado un incremento do consumo de drogas entre a mocidade.